Que todos teremos ganas de marchar, pero bueno, pedimos un pouquinho máis de... esperedes un pouquinho máis para rematar. Vamos coller prestado o micrófono uns instantes. A verdade é que solo somos dous, pero perfectamente aquí podería estar moita máis xente. Tamén é certo que se estuvera toda esa xente, pois non collerían no estrado. Non son, quero facelo extensible a toda a comunidade deportiva do atletismo de Valdeorras, que vamos a dicir agora mesmo. Atletas, pais, máis, abuelos, abuelas, achegados, en definitiva, pois todos aqueles e aquelas que en algún momento do pasado ou do presente dunha maneira ou doutra viviron ou vivimos o pasado e o presente do Club Aves. Permitidme tamén continuar, felicitando a todos os que aí abaixo recibistes algún tipo de mención, algún tipo de galardón. Enhorabuena todos e a todas, porque tamén sodes o orgullo e o motor deste club, así que enhorabuena a todos. Pero bueno, vamos ao que vamos, non? Sentimos que non podíamos acabar esta noite sin recordar un pouco, sin volver aos principios e aos orígenes, non? Sin reconocer a quen foi o arquitecto, o motor e a alma de todo isto durante 43 anos. Este club é hoxe foino e seguirá sendo gracias ao seu esforzo, a súa pasión e a súa dedicación incansable. Presidente, entrenador, incluso moitas veces utillero, amigo, conseguidor de cousas imposibles. Dedicou a súa vida a tecer sueños dentro da pista do aire libre. E non só foi formando a atletas destacados, que, a muestra un botón, o que vimos esta noite, senón, o que é máis importante, formando a boas persoas, imprimindo valores dende o deporte. Fixo sempre, creemos que en silencio, nun discreto segundo plano, creemos que xusto é onde non creemos que esta noite vai a quedar, non? Entón, por o seu compromiso inquebrantable, polas horas, por cada consello, por cada carreira, por cada proba que fixo posible, en nome de todos os que creceron e viviron con el, os pais que hoxe en día estamos e vemos os nosos fillos crecer co club, en definitiva, toda a comunidade deportiva do atletismo de Valdeorras decidimos que hoxe tamén ten que ser o seu día, non? Aquí houve moita xente galardonada, creemos que tamén é unha persona imprescindible para recibir ese galardón, está aquí diante de nós. Entón, non querendo estenderme máis, porque eu tampouco sou o protagonista, creo que só podemos decirlle, en dúas palabras, que gracias, Tenín.